Tratouse un pouco de analizar como se comporta o mercado, como se comportan os consumidores, si este crecemento que está habendo nos últimos anos hasta onde pode chegar, cal é a experiencia dos que participaron nesta sesión, cada un no seu sector, porque bueno, veñen de distintos sectores e non todos os sectores funcionan igual. A min hai máis oportunidades que atrancos, é dicir, en Galicia é certo que temos un bo consumo, estamos nun nivel de, somos a segunda comunidade autónoma en España en canto a nivel de consumo, pero bueno, eu creo que temos todavía moito que crecer, porque 86 euros anuais que se dedican á alimentación ecolóxica, ao meu entender, é pouco. Porque sabendo como funciona unha familia media en España e aquí en Galicia, pues, entendo que hai todavía moito marxe de mellora. Ora, por onde se lle pode atacar? Bueno, pues eso é un pouco máis complicado. Ora, esperanza sí, porque, xa digo, hai un bo consumo, pero todavía queda moito que crecer. Eu creo que debíamos de fomentar os produtos no comercio de proximidade, o comercio pequeno. Eu creo que así daríamos un salto grande ao produto ecolóxico. Porque a xente, efectivamente, cada día se valora máis o valor nutritivo que ten, eso. Pero a veces falta ese comercio de proximidade para chegar a ele e comprarlo ali, os alimentos. Nós temos unha horta ecolóxica aquí en Santiago. Agora, dende fai uns días, entramos nunha tenda de aquí do Mercado de Abastos tamén. Isto é reciente, de fai unha semana. Pero na nosa horta ecolóxica o que facemos é un modelo de coproducción na que a través de suscripción, na que as clientes pagan unha suscripción cada quincenal, reciben a súa cesta, este non este na casa, podan recibila ou non podan recibila. É dicir, o que pagan é por un modelo de consumo e de produción. Non hai ningún outro produto alimentar que medrara ao mismo ritmo, incluso nos momentos de crise. Tanto na crise de 2008 como este problema que tivemos nos últimos 2 anos debido á inflación e esa componente antiinflacionista que perderon os alimentos. Entón, hai unha tendencia crecente a un incremento da demanda. Sí que se podería ter máis tendas pequenas físicas a nivel Galicia, hai poucas, para a miña idea, vamos. Habería que tirar un pouquiño por eso. O de producir en ecolóxico, aquí en Galicia poderíamos producir moitísimo máis, comendo barato, de proximidade. O que pasa é que hai que creelo e querelo, non é outra cousa. Cada vez temos máis surtido, cada vez dedicamos máis espacio, temos de seccións exclusivas xa de produto ecolóxico. Bueno, seguimos medrando e apostando por el a través dos folletos que facemos de folleto de produto convencional. Metemos sempre produto ecolóxico tanto a nivel nacional. Aquí en Galicia, no mes de xullo, que facemos un folleto regional, pois hai 4 páginas xa van dedicadas ao CRAEGA. Todo o produto do CRAEGA é unha aposta total. No noso caso, é un crecemento de 2 díxitos ano tras ano. Eu creo que poñer en común cales son os distintos problemas pois está moi ben, porque podes analizar datos como temos analizado nós, pero non deixan de ser números, e inda que moitas veces intentamos contrastar esos números con percepcións persoais, eu creo que tocar os distintos paos, non como a veces temos tocado nós, máis de sector consumidor, máis sector produtor, pero si tocar outros sectores, como pode ser quen se dedica á restauración, que se dedica a outros sectores, creo que poñen un pouco sobre a mesa cales son os problemas e cales son as oportunidades e intentar chegar a un equilibrio nas distintas solucións que poden aportar cada un deles.